Bueno, bos días de novo. Comezamos con esta mesa de relatorios. Bueno, para min é un privilexio estar acompañada destas profesionais, destas arquitectas. Todas elas comparten a preocupación e estudo dos espazos que habitamos e da configuración das nosas cidades e das nosas paisaxes e como estes espazos, tanto públicos como privados, responden ou deberían dar resposta ás necesidades cotiáns e a esas necesidades cruzadas coa esfera social, coa economía productiva, reproductiva, medioambiental, relacional e habitacional, manifestadas de forma imprescindible desde unha perspectiva feminista. Todas elas son productoras de diferentes relatos que contribúen á transformación da arquitectura e da súa contorna para posibilitar unha reconfiguración da realidade para que sexa máis xusta e que recupere eses espazos para a vida das persoas, que penso que ao final é o que se busca. Dicir que hai un cambio no programa, que Pilar Cos non pode acompañarnos esta mañá na mesa, pero enviou un texto que lerá María Xosé Agra ao remate desta sesión. Como xa tedes os currículos na documentación que vos pasaron esta mañá, vou a ser moi breve, vou destacar breves apuntes de cada unha delas para que tamén teñan máis tempo para falar. Comezamos con Luz Paz e Ana Amado, van as primeiras en intervir. Elas son arquitectas pola Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña, oficio que compaxinan con outras actividades nas que empregan as artes visuais para poñer o foco en conflictos sociais que abordan baixo o traballo de colaboración no colectivo Cadelas Verdes, xunto a tamén a arquitecta Marta Marcos. Desde este colectivo, desde Cadelas Verdes, desenvolveron en 2012 o proxecto Spanish Dream en relación á burbulla inmobiliaria, polo que gañaron o 15º Premio COAC na categoría de Divulgación e Investigación. María Novas formouse como arquitecta na Escola Técnica Superior de Arquitectura, tamén de Coruña. O seu traballo como arquitecta vai acompañado dunha labor de investigación alrededor da transformación da arquitectura e do seu enriquecemento dende áreas como a socioloxía ou o feminismo, realidade que a levou a promover xunto a arquitecta Sofía Paleo en 2012 o proxecto en rede de xénero reconstrucción e a formar parte de outras iniciativas colaborativas internacionais como Un día unha arquitecta para a visibilización da contribución das mulleres arquitectas na historia. E, finalmente, Inma Jansana é arquitecta pola Escola Técnica Superior de Arquitectura de Barcelona. A paisaxe é a cuestión central do seu exercicio e tamén da súa labor docente nas universidades de Navarra, Venecia e Barcelona entre 2006 e 2011. Con anterioridade, en 1989, 2001 foi arquitecta municipal responsable de proxectos urbanos no Ayuntamiento de Prat de Llobregat, en Barcelona. E no ano 2006 funda xunto a Conxita de la Villa e Robert de Pau a empresa dedicada a arquitectura e paisaxe Jansana de la Villa de Pau Arquitectes. Nada máis, deixo vos xa que nos contedes cousas e comezamos con Luz e Ana. Gracias. Bueno, pois moitas grazas. Non sei se escoitaseme así falando dende aquí. Vale, sí? Non, achego máis. A ver, achegome un pouco. Vale, sí, agora xa noto que recolle. Bueno, pois moitas grazas pola invitación. Para nós é un verdadeiro placer e un verdadeiro honor, sentímonos honradas por esta invitación para compartir hoxe este día con vos, con Pascuala, por estar aquí no Consello da Cultura. Grazas pola presentación. Chus, comentábamos antes que nos coñecíamos, aínda que pensábamos que non, porque ao final, bueno, sempre acabamos confluindo en cousas, non? Cando nos invitaron a participar, pois a verdade que, bueno, nos estivemos preguntando pois que podíamos aportar hoxe, non? Bueno, Ana, ela comentará, foi alumna de Pascuala e entón, bueno, pois ten aí unha relación máis directa con ela. Eu non fui alumna de Pascuala, aínda que Pascuala ti non o recordarás, pero coincidimos nun congreso en Pamplona cando eu xa rematara a carreira. Teño unha lembranza, unha anécdota que creo que representa moi ben a
forte influencia o importante que é para nós como arquitecta e como figura de referencia, porque nese congreso recordo que falamos sobre o tema de xénero na arquitectura. E eu tiña nesos momentos unha idea moi distinta á que teño hoxe, e é que, quizáis non era tan consciente da importancia e do determinante que era ese tema. E nun paseo que fixemos atopamos unha feira de libros e regaláchesme un libro, que era Mujeres que corren con los lobos, que lín encantada e que cada vez entendo mellor, que forma parte da miña da miña biblioteca básica. E pois eu estou na escola dando clase, agora formo parte desa vida académica que Amparo definiu tamén como un lugar onde nos atopamos con verdades absolutas e que compre remover nesa revolución silenciosa que obviamente ti comezaches e que, dende logo, tamén cada vez te admiramos máis por ese inicio e non morrer no intento. Ana, ti... Bueno, a miña anécdota é un pouco diferente. Eu fui unha alumna de Pascuala. Supoño que non te acordarás de mí porque eu era unha alumna bastante olvidable, témome. Pero eu lembro especialmente unha clase na que planteseches un exercicio que supuxo para min a primeira reflexión sobre fotografía, sobre as miñas fotografías, polo menos. E agora me dedico fundamentalmente á fotografía. E a fotografía de arquitectura, sobre todo, non? Lembro que nos mandaras algo así como facer unha selección de fotografías tomadas por nós e logo analizalas en clase, fotografías que tiveran que ver un pouco coa arquitectura e analizalas en clase e decir por que escolléramos as fotos, non? E lembro que ti me sinalaches que nas miñas fotos había como unha tensión entre o íntimo, o máis doméstico, o máis cercano e o exótico, o alleo, non? Eso me quedou aí, porque de feito é unha constante que todavía está nas miñas fotos e supoño que nas fotos de moitos fotógrafos, que é intentar atopar sempre o extraordinario no ordinario, non que te atopas todos os días. Lembro especialmente esa clase, curiosamente. Ben, bueno, imos empezar, a nosa pretensión hoxe é facer unha pequena reflexión sobre a onde vai a profesión, cara a onde se dirixe a profesión, ou nestes momentos un pouco inciertos, e tamén cal é o papel da muller arquitecta dentro da profesión. E para iso imos empezar contándovos un proxecto noso que se chama Spanish Dream, cuyo fin último foi precisamente isto, ser unha reflexión dende o mundo, dende a nosa profesión, sobre as consecuencias que tivo e que está tendo a crise económica. Iremos dándolle así ou co ratón. No, dalle ti así. Sí, bueno, como queras. Isto de que temos que facelo así un pouco a dúas bandas. Bueno, o noso enfoque comezou, o proxecto arrancamos no 2010, cando a crise estaba empezando a ser bastante evidente, pero todavía non tanto. Entón, nos preguntamos sobre, repito, desde a nosa profesión, que impacto tería nas nosas vidas, nas vidas de todo o mundo, non só como arquitecta, sino para todo o mundo, estes datos macroeconómicos e catastrofistas, estes titulares que estaban empezando a sair sobre si explotaba a burbulla económica e todo isto. Entón, nós o que fixemos, bueno, estes son exemplos un pouco que simbolizan isto que estaba empezando a pasar. De feito, esta é unha foto que fixo Luz sobre unha urbanización en Miño, a Costa Nácara, na que se ve moi ben este impacto que ten xa incluso no medio ambiente, deixando aparte outro tipo de consecuencias que tivo despois. Para intentar analizar isto, o que fixemos foi facer un percorrido en Galicia, en principio en Galicia, porque ademais consideramos que isto estaba dándose en todo o territorio español, co cal, aínda que o fixéramos en Galicia, podía ser extrapolable a calquer punto da xeografía española. Fixemos como un percorrido
fotografiando, a modo de ter un pequeno catálogo, esta especie de ruínas prematuras que estaban empezando a atoparse por todas partes, non? Estes edificios que enxendraban esta contradición de ser ruína e ser prematura, non? Ni siquiera chegaban a ser edificios. Fixemos este pequeno catálogo destas... Sí, destas ruínas, non? E, bueno, en sí mesmo, isto, en un principio, non, pois, para nós foi a base do proxecto, non, sobre o que empezamos a traballar. Pero, claro, nos o que, en esta reflexión, o que queríamos era chegar a entender non só eso que é o físico que está feito, sino toda a carga emocional, toda a carga que iba a ter isto na vida, non? E, entón, bueno, pois vendo, acudindo, non, a testimonios como foi, por exemplo, das veciñas da Corrala La Utopía, que antes de ser desaloxadas fixeron unha serie de vídeos nos que contaban, temos aí o link en YouTube, pero, bueno, podeno ver se interesa, no que contaban dun xeito absolutamente directo e tremendamente real o que supoñía habitar un espazo, non? Vivir en unha vivenda, non? Con todo, co pleno significado desas palabras, nos o que queríamos era trasladar eso a esas ruínas, non? E entón, bueno, pois a estrategia pasou por comezar a, entre comillas, habitar esas ruínas, non? E, bueno, aquí vos amosamos parte do making of, de como comezamos. Sí, unha vez que fixemos como unha especie de mapeado, fixemos esa recollida de localizacións interesantes, e o que fixemos foi precisamente, bueno, escoller unhas delas e habitalas, o que di Luz. Nesta serie de fotos que imos pasar un pouco rápido, ides vendo en que o proceso do proxecto en sí, de rehabitar estas ruínas, para o cal o que fixemos foi construir, máis ben montar uns escenarios domésticos moi recoñecibles para calquera persona, tirando de amigos, familiares, mobles nosos e todo isto, de forma que calquer persona podese sentirse identificado con esta situación, porque o que estaban ocurrindo eran escenas domésticas, pero en lugares que se quedaran sin rematar de construir. Bueno, ese foi o momento, trasladar un baño, un váter, sí, foi curioso. E, finalmente, o resultado de toda esta toma, o resultado foi fotográfico, finalmente. Finalmente xurdiu unha serie de 15 fotografías, que vos imos mostrar a continuación, que eso serían xa as fotos finales, onde pretendimos recoller escenas incluso ata tópicas, non? Dun xeito un tanto irónico, o sea, un pouco rir por non chorar, non? Ese era un pouco o plantexamento. Sí. E coa idea esta do Spanish Dream, que en principio surxiu asimilada á idea do American Dream, o desexo de todo un país por mellorar, e que no noso país se convirtiu un pouco en equivalente a comprar unha vivenda. Non parece que ninguén se poñía, ninguén tiña unha mirada crítica sobre... A miña irmá e o meu cuñado. Bueno, saíron os meus pais antes, tamén a familiares de Marta, estea todo mezclado por aí. A miña tía... Non contes. Pobre. Eso foi o resultado de unha apuesta que nunca debeu facer. Esta non vou decir quen é. Non o decimos. Non. ¿Eso fue una obra cualquiera? Sí. En la calle no pediste... Sí, pedimos permiso en casi todas. Sí, Na en do váter concreto, no. na do váter e na da ducha no. Non. Por eso tamén hai menos, por exemplo, as escenas son máis improvisadas, con menos montaxe, porque non sabíamos se tiñamos que sair correndo. Claro, igual tiñamos que fuxir porque andaba xente por aí mirando, entón. Ben, pois, despois de ter feito esta serie fotográfica, detrás, obviamente temos moitísimas máis fotos que foron desechadas, pero a serie foi exposta.
A serie foi exposta 2 veces de forma individual. A primeira vez foi para nós a máis especial porque foi na sede do Colexio de Arquitectos de Galicia, que nos concedeu unha pequena axuda para formar parte da programación cultural dese ano. E o feito de montar esta exposición, en realidade, o que fixemos foi diseñar unha piel feita por puntales de obra, unha piel efímera e dun xeito que puidéramos separarnos dos muros do que é o institucional. Foi unha montaxe bastante complexa, porque meter todos estes puntales de obra civil no medio da Quintana tivo a súa gracia. Pero, resultou esta segunda piel efímera no que colgaban tamén estas fotos a modo de soños, porque para nós estas fotos reflexaban como imaxes destes soños truncados da xente, de non poder chegar a ser realmente propietarios, porque as vivendas estaban sen rematar. E a segunda exposición, que foi pouco tempo despois, tivo lugar na Galería Sargadelos de Ferrol. Neste caso, o plantexamento foi similar. Tamén crear unha segunda piel, a que vedes aquí. Neste caso, por cuestións da sala, non puidemos introducir os puntais de obra, pero fixemos unha cousa parecida con vallas de obra. Tamén as fotografías quedaban suspendidas e flotando tamén como esta especie de soños etéreos que proxectaban sombras na parede. E logo tamén un aspecto que quixéramos sinalar é que o tema tivo unha inmensa repercusión mediática coa que non contábamos nin de coña. E a verdade é que nos vimos incluso un pouco superadas, desbordadas polo tema, sobre todo ao principio, a raíz da primeira expo, non? Sí, quería comentar que houve aí un momento coa primeira expo que estivemos como recopilando, para ver en cantos sitios saíamos, porque nos sacaron incluso no Telediario Nacional de, non sei, de Telecinco ou de 4, e tal. E empezamos a recopilar e levábamos sobre 40 e xa dixemos, xa é imposible de seguir contando. E o tema é que, efectivamente, podería dar o mellor en sí mesmo o tema da repercusión mediática deste proxecto para falar largo e tendido, porque como ás veces facemos intervencións que se consideran de unha presenza moito maior e máis contundentes, e como de repente esta reflexión así tan casi casual chegou tan á xente. Sí, precisamente o que nos dimos conta, máis aló de que o noso ego viuse tremendamente, obviamente, desbordado e nos sentíamos estupendísimas, porque despois deste esforzo que fixéramos, que tivera esa repercusión, obviamente é agradable, pero o que máis nos gustou foi darnos conta de que isto era un tema que chegaba a todo o mundo, en realidade, que estaba tendo esa repercusión porque lle interesaba a todo o mundo, porque todos estábamos víndonos prexudicados por este tema de algún xeito, ou coñecíamos alguén que lle estaba pasando isto. E isto, finalmente, foi o que máis nos enriqueceu, e ademais de poder tamén contactar con outros profesionais, cando fixemos algunha outra expo colectiva, por exemplo. Entón, realmente foi bastante enriquecedor todo o resultado, non? Por exemplo, este é un artículo publicado en Domus Web. Levamos varios premios, aparte do premio do colexio que comentaba Chus. Este é o Festival M3. Quedamos prefinalistas na Bienal Española do 2013, era, non? O premio COAC, do que falaba Chus. Estivemos na exposición inaugural de Architecture Gallery en Barcelona. Esta foi unha expo na que participamos en Ferrol, no Centro Torrente Ballester, na Summer Exhibition de Londres. Foi curioso aquela experiencia. Na Time to Change, Edimburgo, unha galería que tamén iba un pouco do mesmo tema, pero enfocado desde un punto de vista bastante máis optimista sobre a crisis, en Centro-Centro, en Madrid. E, finalmente, para nós foi como un pouco un broche de oro. Quixéramos falar do proxecto en pasado, pero, desgraciadamente, todavía este problema está latente, non
non sabe moi ben que vai pasar con toda ese parque inmobiliario de ruínas prematuras hacia onde vamos, non? Pero sí que para nós foi como un pouco broche de oro que finalmente a serie fora exposta no pabellón español da Bienal de Venecia o ano pasado, no espacio central do pabellón, no que se expoñían tamén outras series fotográficas, outras 7 series fotográficas que trataban tamén un pouco o mesmo tema, non? Sí, sobre eso, bueno, unha apreciación, non? Que, claro, as series que se expuxeron, que se seleccionaron, porque o tema sobre o que trataba era sobre a crise en España, non? Unfinished, non? As obras inacabadas, das series, creo que eran 7 series, non? As que seleccionaron para amosar isto, nas fotografías, o diferente, digamos, do Spanish Dream, é que estaban habitadas, non? O demais era, pois, reflexar, non? Dun xeito descarnado, realmente, os efectos da crise sobre o físico, sobre o construído. E a xente parábase moito na nosa serie. Además, se reían moito tamén. Non falemos de aboas agora. Ben, bueno, e nada, e de novo, bueno, pois co do pabellón de novo surxiu o interés mediático, non? Que aí, bueno, xa non participamos porque xa a xente do pabellón era exactamente, non, de novo. E queríamos, isto, bueno, era o proxecto que vos queríamos contar, pero queríamos facer unha reflexión tamén como sentíndonos un pouco esa xeración de arquitectas galegas que está, bueno, pois que rematamos a carreira a primeiros do século XXI, non? E que nos tocou lidiar pois con un cambio de profesión importante, non? E que, por tanto, pois nos levou a reflexionar tamén pois que papel xogábamos nós como parte da sociedade, non? Somos os referentes de arquitectura que temos sirven agora, que é o que nos temos que inventar, non? Para seguir adiante. E o certo é que este proxecto que fixemos, o de Spanish Dream, nos deu moita base para eso tamén, non? Porque foi unha reflexión sobre as circunstancias, pero realmente no fondo tamén foi unha reflexión sobre o noso papel, non? E un dos certames, un dos eventos nos que estivemos foi en Arquea Próxima no ano 2010, aquí o vedes, Arquea Próxima é... 2012. No 2000, no, pero era esta edición, sí. E logo celebrouse o foro no 2012. E o tema é que, bueno, recollemos, esta é unha tabla que nos fixemos, intentando ver que era o que estaba pasando, non? E porque resulta curioso nos foros que organiza Arquea Próxima, que é algo que organiza a Fundación Caja de Arquitectos, con arquitectos que levan exercendo menos de 10 anos, é dicir, que estamos a falar de xente que cando entramos na escola pois estábamos achegándonos e incluso se chegou a superar o 50% de presencia feminina con respecto á masculina, non? A arquitectura, unha carreira tradicionalmente masculina, sufre a finais do século XX un volco importantísimo, fundamental na ensinanza. E entón preguntámonos que pasa cando chegamos á profesión, non? E entón, claro, a nosa perspectiva, en moitos casos, pois a verdade é que sí, que ves que as condicións de igualdade, tanto cuantitativas como cualitativas, digamos que non se vive unha situación de normalidade como se supón que sí debería de ser, precisamente, non? Por unha presenza similar. E miramos a través deste foro que era o que estaba pasando coa xente máis das nosas xeracións, non? E en canto a xénero, non? E descubrimos algo que nos chamou a atención realmente e que, bueno, queremos poñer sobre a mesa, non? E é que, se vos fixades, a participación, bueno, en xénero dividimos mulleres, homes, non? Dun xeito simplificador, a presencia de mulleres nesa selección, é dicir, en exercicio profesional con menos de 10 anos, en todas as edicións, se vos fixades, pois, bueno, vai subindo, non? Partimos dun 25%, chegamos a un 35%, pero sigue sendo minoritaria. Cando no 2014 e 2015 estamos falando de unha cantidade de xente que rematou a carreira nun 50% mínimo, non? E, sin embargo, a presencia en este tipo de difusión arquitectónica sigue sendo menor. Pero pasa algo este ano, que foi no que nos participamos co proxecto de Spanish Dream, non? Algo realmente
sorprendente cando non debería selo, non? Esta debería ser a normalidade. E é que máis do 50% son mulleres. Ben, que pasa este ano? Este ano pasa que a comisaria, Ariana Cantís, propón como tema nuevos formatos, non? E entón empeza a plantexarse si en arquitectura estamos a falar só de construcción, de proxectos constructivos como tradicionalmente se entende a arquitectura, ou estamos a asistir nun momento de crise no que baixa a construcción a un replantexamento da propia profesión, non? E que están facendo os arquitectos e as arquitectas? E entón, de repente, aí o noso xénero ten unha presencia fundamental. Si, bueno, sacamos outra serie de datos de traballo en equipo, non? Etcétera. Pero que iso é do máis importante, non? Que se pode extraer. E, ademais, curiosamente, en estos novos formatos presentáronse proxectos máis a modo tradicional, pero máis do 60% dos proxectos presentados por mulleres non eran proxectos constructivos. Non é a idea do arquitecto no seu estudio, senón que se está traballando noutros temas, non? Que nos que estábamos, por exemplo, nos tamén co Spanistream. Como, por exemplo, seleccionamos un par de exemplos para explicar o que nos referimos. Unhas compañeiras de Sevilla, Espacio Elevado al Público, presentaron este proxecto que traballa sobre urbanismo, é previo a un proxecto tradicional, a un proxecto de definición constructiva e urbanística de unha rúa, e o que plantexan é o seguinte: van a intervir na zona sur de Sevilla, nun polígono pois con unha problemática moi importante en canto a está moi separada da cidade, non, por unha serie de infraestructuras que a cortan, e onde a rúa central é esta, que é unha rúa pensada exclusivamente para a circulación, para a entrada na cidade. E o que se plantexan elas é, previo a unha intervención, traballar sobre urbanismo participativo. Entón, integran, a través de unha serie de performance e de actuacións na rúa, coa xente, con distintas xeracións, con distintos traballos, chegan incluso, como vedes, a pintar unha pequena estación de parada, porque por ali pasa o tren de cercanías, pero non para, non? E entón, fan unha figuración de como isto sería si parase o tren aquí, non? E a partir de isto, dese traballo na rúa, recollen toda esta información e trasládana, tradúcena en intervencións, non? E este é un traballo previo á posterior definición arquitectónica a nivel de proxecto. Ou, por exemplo, o traballo de Almudena de Benito con Chiquitectos, mostrando unha confianza plena na educación, non? E a arquitectura como un arma educativa, no que tamén traballa Ana, non? E moita outra xente, e que se plantexan que a través da arquitectura se pode formar unha sociedade mellor, non? Dende a base, máis sensible cara ao patrimonio, máis sensible cara á sostenibilidade, máis sensible cara ao que significa intervir, etc. E de aquí, pois, un pouco a pregunta, a dúbida que plantexamos é se en realidade, cando falamos de as estatísticas clásicas de tanto por cento de participación feminina, tanto por cento de participación masculina na arquitectura, si en realidade o que estamos facendo é reducindo o campo da arquitectura, non? E que cando ampliamos ese campo, en realidade os números cambian, non? O que nos leva a pensar si non estamos redefinindo o mellor nos ou contribuindo a redefinir o que é a arquitectura do século XXI. E xa para finalizar, comentamos que nos gustaría finalizar con unha reflexión de como a primeiros do século XX a loita feminista se levaba ás rúas. O exemplo máis radical quizáis é o das mulleres británicas, as sufragistas británicas que iban á rúa a pelexar porque a situación era descaradamente tremenda, non? E que hoxe en día estamos nunha situación na que
É obvio, gustaríanos decir que non, pero é obvio que non é de normalidade, non? E que, por tanto, como temos que actuar, non? E citando a unha destas sufraxista británica, Lavena Saltonstall, que cando a detiveron porque iba nunha marcha cara ao Parlamento, non ante o xuiz, a todas as preguntas que lle facía, ela só respondía: o axente de policía opuxo resistencia mentras eu cumpría co meu deber. E nós, nese sentido, queremos rematar con isto, non? Porque nos gustaría ter as ideas claras tamén, non? Bueno, pois moitas grazas. Creo que quedan moitas interrogantes. Estupendo para despois falar. Seguimos con María Novas. Sí, pasas para allí. Bueno, gracias, Chus, pola presentación. Me permitides, antes de empezar, tamén quería agradecer a Lucía Oca, que foi a persoa que me contactou, e, por suposto, facer o extensivo agradecemento a todo o Consello da Cultura Galega. Darlles os parabéns tamén, non? Porque estas, por desgracia, non son unhas jornadas moi habituais no noso campo, no campo da arquitectura, e se cabe por eso aínda son máis necesarias. Eu igual resulto demasiado académica porque estou inmersa nunha estancia de investigación no estranxeiro, pero, bueno, prometo vos que intentei facelo o máis ameno posible e espero que vos resulte interesante. Vou vos falar de mulleres, arquitectura e feminismo e vos diredes se isto que ven sendo como se cose. E para falarvos disto, quero partir dunha idea principal, que é a importante influencia e impacto do feminismo teórico filosófico ao longo da historia. Isto ven sendo os conceptos, os métodos e as estruturas que nos permiten, por unha banda, comprender a situación das mulleres no seu contexto social, coñecer a natureza da desigualdade e promover a igualdade efectiva entre todas as persoas. Aquí na imaxe tedes unha recomendación que é un libro moi recente da escritora nigeriana Chimamanda Ngozi Adichie, se pronuncio ben, e que en realidade é unha transcripción dunha charla TED que foi viral no ano 2012. E, como curiosidade, este libro se agasalla a todos os estudantes de 16 anos en Suecia. En base a esta idea, eu me fago a seguinte pregunta, que é a que vou intentar dar resposta hoxe aquí con vos, que cal ven sendo a situación específica das mulleres na arquitectura e se tivo o movemento feminista un impacto no desenvolvemento da disciplina. E para intentar dar resposta a esta pregunta, quero partir de unha reflexión inicial que vou intentar facela moi corta, e é que a historia da arquitectura occidental, ou mesmo que a historia universal, se trata dunha narrativa, é unha construción social que está basada en acordos maioritarios e que organizan a realidade dunha determinada maneira que marca un sistema de coñecemento. A crítica feminista leva tempo dicindo, xa dos anos 60, leva décadas advertindo de que estes sistemas precisan ser revisados porque fallan en precisión, pois só teñen en conta os eventos clave e o impacto diferenciado dos feitos históricos sobre o homo occidental. Por poñervos un exemplo, a Revolución Francesa, por exemplo, a data 1789, que nada menos implica nada máis e nada menos co paso da idade moderna á idade contemporánea, coa Declaración dos Dereitos do Home e do Cidadán, non era unha declaración universal, non incluía ningunha muller e as persoas escravizadas, máis da metade da poboación do momento. Polo tanto, a relevancia dese feito histórico debería ser, polo menos, posta en cuestión ou a crítica incorporada. Simplificando moitísimo. Polo tanto, se vamos á historia da arquitectura occidental, podemos organizarnos en idades, a idade antiga, Grecia, Roma, a idade media, románico, gótico, idade moderna, renacemento, neoclasicismo, para pasar finalmente á idade contemporánea coa arquitectura do século XIX, os modernismos, as vanguardas, o movimento moderno, o funcionalismo, etc. Pero que pasa se ao longo deste percorrido cronolóxico poñemos o foco na situación das mulleres no seu contexto social? Bueno, pois que atopamos diferentes etapas moi diferenciadas. Podemos falar dunha primeira fase ou protofeminismo, feminismo premoderno,
Podemos falar dunha segunda fase ou primeira onda, na que xa comeza a haber unha vindicación de igualdade ilustrada coa ilustración, dunha segunda onda marcada, como decía Luz, polo movimento, sobre todo, polo movimento sufraxista, e a partir do último terzo, mediados do século XX, a terceira onda que xa implicaría a expansión da teoría feminista. Vamos a facer un recorrido moi simplificado, despois, se queredes, falamos máis en profundidade por estas 4 fases, comparando coa situación que pasaba na arquitectura. Na época anterior á Ilustración, que atopamos? Pois que había un forte arraigo das teorías bioloxistas que xa dende a Grecia clásica levábamos arrastrando. A muller é inferior por natureza. Só decía Aristóteles na Política, no século IV a.C., que escribía: o macho é superior e a femia inferior, por natureza. Un goberna e a outra é gobernada. E este principio de necesidade esténdese a toda a humanidade. Polo tanto, no antigo réxime, cal era a situación das mulleres? Pois estaban sometidas ao poder masculino, ben fora dos seus pais, irmáns ou maridos, a súa autonomía era negada, non podían acceder ao espacio público en termos de espacio do poder. A violencia contra as mulleres non só era socialmente aceptada, senón que tamén era justificada. En canto á educación, era moi minoritaria, estaba reservada para aquelas mulleres de clase alta, nobres ou religiosas, e era segregada e estaba baseada na diferenciación sexual. Isto que quere decir? Pois que as mulleres eran instruídas na tradición religiosa ou nos valores asociados á esfera doméstica. Sobre todo, unha educación baseada en valores como a obediencia, a abnegación e o sometemento. E aquí na imaxe tedes un anuncio dun libro moi influinte aquí en España que foi escrito por Fray Luis de León no século XVI, que é La perfecta casada, e que foi un libro que escribiu para a súa prima para darlle consellos, que se iba a casar. Neste libro se reforza o rol exclusivo da muller como nai e esposa e imaginadvos o impacto que tivo que este un anuncio dos anos 30 en España, dunha librería. Nesta fase non podemos falar dun feminismo, dunha vindicación de igualdade como tal, pero sí que existiu un protofeminismo que está documentado nos memoriais de agravios ou queixas de mulleres e tamén na pioneira obra de Christine de Pizan, La ciudad de las damas en Italia, que é do século XV. Que pasaba, mentras tanto, na arquitectura neste período? Sería precisamente en Italia donde naza o Renacemento. O Renacemento supón o paso da Idade Media á Idade Moderna e supón unha ruptura na cosmovisión do mundo. Deixa de estar Deus no centro e o home pasa a estar no centro. Tamén nesta época nacen os primeiros profesionais da arquitectura modernos como tal, se diferencia do mestre de obras medieval gracias á invención da perspectiva, os arquitectos xa proxectan, surden tamén a difusión da teoría da arquitectura e proliferan os tratados de arquitectura, que aínda hoxe, 5 séculos despois, son estudiados en moitas das escolas occidentais. Esta nova cosmovisión, que estaba basada tamén na Grecia clásica, que poñía o home no centro, que se chama antropocentrismo, é a doutrina do antropocentrismo, ten un nesgo androcéntrico. Isto que quere decir? Que o masculino se lle atribúen características universais. É dicir, o ser humano, a universalidade, se representa a través e exclusivamente do home. E isto se ve moi gráficamente nas dúas imaxes que vos traio. A vosa esquerda tendes o Home de Vitruvio de Leonardo da Vinci do 1485 e a vosa dereita o Modulor de Le Corbusier de 1946. O canon, a norma, a medida que adaptar a arquitectura, 5 séculos despois sigue sendo o home. E é moi curioso no Modulor, sobre todo, que é unha figura, un debuxo moi simplificado, pero importante, se debuxa. Se trata de homes. Sen embargo, sí que había mulleres no Renacemento, exercendo arquitectura, pese a todos estes impedimentos. Chegáronnos varias, eu aquí vos traio unha delas. Se trataba sobre todo de excepcións á norma, por suposto, elas estaban excluídas da práctica e da teoría da arquitectura, pero eran mulleres de clase alta, con acceso á cultura, con recursos económicos e con certa autonomía e, sobre todo, propiedades propias. Este é o castelo de Chenonceau, na Ribeira do Loira, que ten unha historia moi singular, foi construído a finales do século XV por Catherine Brissonet, mentras o seu home batallaba. Ten unha historia moi singular porque foi construído e habitado ao longo da súa historia por mulleres que tiveron certo poder e autonomía, como vos decía.
A día de hoxe é un enclave turístico de vital importancia en Francia e foi declarado Patrimonio da Humanidade. Sin embargo, non o estudiamos nas escolas. Esta sería a primeira fase, vale? Agora pasaríamos á segunda, que con posterioridade ao Renacemento viría a Ilustración, xa falaríamos dunha primeira onda do feminismo, o século XVIII, o século das luces, sen embargo, as mulleres seguiron sometidas á oscuridade. A súa situación non se ve modificada a pesar do debate ilustrado. Xa decía Rousseau, un filósofo importante, moi influente tamén, que dedicou moitísimos esforzos en argumentar a non capacidade de raciocinio da muller e, polo tanto, a súa non posible pertenza á cidadanía. Lembremos o que falamos anterioridade da Declaración dos Dereitos do Home e do Cidadán e do lema da Revolución Francesa, liberté, égalité, fraternité, pero solo entre homes. Sin embargo, o debate racionalista sí que propiciou que melloras no acceso á educación non formal de algunhas mulleres aristócratas ou burguesas que asistían aos salóns parisinos, que eran lugares de debate intelectual e, polo tanto, educación non formal, e así apareceron as primeiras ilustradas que empezaron a demandar a plena cidadanía tamén para elas, a consecución de dereitos xurídicos, civís e educativos. Este pensamento se ve reflexado, sobre todo, en dúas obras moi pioneiras, que serían Francia 1791, a Declaración dos Dereitos da Muller e da Cidadá, do Lampe de Gouges, quen acabaría guillotinada, por certo, en Inglaterra, de 1792, a Vindicación dos Dereitos da Muller, de Mary Wollstonecraft, que entendes na imaxe que é a nai de Mary Shelley, a autora de Frankenstein. Este movimento cultural ilustrado tamén tería o seu reflexo na arquitectura. O neoclasicismo buscaba a volta á pureza e a universalidade nas artes baixo a luz da razón. Aquí na imaxe tedes unha reinterpretación dun cadro moi famoso que igual vos soa, que aos arquitectos seguro que sí, porque estudiamos todos, que é A liberdade guiando o pobo, de Eugène Delacroix, de 1830, e que nela aparece unha Venus clásica, representando a Francia, guiando os revolucionarios franceses. Vemos persoas de burgueses, clase obreira, etc., pero todo ese pobo ten unha característica homoxénea común, e é que son exclusivamente homes. Nesta etapa tamén nos chegaron varios nomes de mulleres que exerceron arquitectura, pero non se producen modificacións coa etapa anterior, seguen sendo excepcións á norma. Aquí na imaxe tedes unha vivenda que ten unha historia moi singular, que foi construída polas primas Parminter, que recibiron unha herenza, fixeron unha viaxe moi longa por Europa. Se inspiraron e ao chegar a Inglaterra construíron a súa vivenda. Elas eran solteiras. E como curiosidade, despois da súa morte, alegaron especificamente as mulleres solteiras da familia como símbolo de liberdade da muller. Se cumplen as mesmas características da época anterior. Eran mulleres composibles, sobre todo con propiedades propias nas que el poder levar a cabo os seus propios deseños. E agora entraríamos na terceira fase, que unha vez negada a pertenza á cidadanía na Revolución Francesa houve un movimento de contestación. O sufraxismo, o movimento sufraxista, continuaría a loita inaugurada polas mulleres ilustradas, sobre todo a partir da segunda metade do século XIX en países como Reino Unido e Estados Unidos, ata comezos do século XX. Este movimento, por primeira vez, é un movimento xa organizado e con certo carácter internacional, e as sufraxistas entenden o dereito a voto como un medio para obter dereitos educativos e laborais. Aquí na imaxe tedes un frame da película de Mary Poppins que foi feita no ano 1964, pero está basada en Londres en 1910. Probablemente nunca a vemos con esos ollos críticos, pero tanto hai dúas persoas moi singulares, que é a señora Banks, que é a que tedes na imaxe, que é unha empedernida sufraxista, e a propia Mary Poppins é unha muller traballadora, libre e independente. Sen dúbida son dous roles moi transgresores para a sociedade da época. E que pasaba, mentras tanto, nesta época na arquitectura? Bueno, pois, co auxe das transformacións económicas no século XIX, o desenvolvemento do capitalismo, a revolución industrial, a aparición dos novos materiais na arquitectura, vou simplificar moitísimo, de verdade, as académicas me vais a matar. Pasamos dos historicismos, a arquitectura ecléctica, o neogótico,
pola arquitectura do ferro, a aparición das novas estacións, os edificios industriais, aparecen os edificios en altura, a Escola de Chicago en Estados Unidos, pasando polos movimentos organicistas de final de século, arts and craft, modernismos, para, a comezos do século XX, producirse a ruptura coas vanguardas artísticas e o movimento moderno e o funcionalismo. O movimento moderno implica unha nova linguaxe arquitectónica na que a vivenda pasa a ser concebida como unha máquina de habitar, a forma segue a función, o menos é máis. Son baseadas estas ideas, estes preceptos do movimento moderno están baseados nas ideas sobre todo dos grandes mestres, que son os que tedes na imaxe, son os arquitectos máis influentes de todo o século XX. Isto é unha portada dun xogo feito por un estudio de arquitectura holandés en 1999, no que podes aprender as grandes obras de arquitectura e as grandes citas dos arquitectos, dos mestres de arquitectura moderna, e tedes, bueno, a Frank Lloyd Wright, Le Corbusier e Mies, e, bueno, creo que Culas o do medio, pero porque holandés deberon de encaixar aí. E, casualidade ou non, todos son homes. Pero xa había arquitectas neste período. Os avances producidos durante a segunda onda feminista propiciaron dereitos educativos, un mellor acceso á educación, xa había pioneiras estudiando nas universidades europeas, sobre todo nos países nos que se produciron os movimentos, como Estados Unidos, Inglaterra e Finlandia, que tamén falaron de Finlandia. As pioneiras arquitectas estaban ali. Pero, sin embargo, estas mulleres estaban contidas nun segundo plano ou asignadas a tarefas propiamente femininas, como o deseño de interiores ou de mobiliario. Empezaron a aparecerse nos movimentos historicistas, pero, sobre todo, será a partir das vanguardas no século XX, cando atopemos importantísimas representantes do movimento moderno, como foron Eileen Gray ou Charlotte Perriand. De Eileen Gray, por exemplo, eu nunca escoitei falar na escola, o cal é fixo unha vivenda que é verdadeiramente un fito do movimento moderno. Pero, bueno, aquí na imaxe eu vos traio a austriaca Margaret Schut-Lihotzky, que traballou ata a súa vellez e sempre expresou un marcado compromiso social coa súa obra. Ela buscaba solucións, o que ela entendía como a situación de escravitude da muller. Esta é a cociña de Frankfurt de 1927 e se pode recoñecer como a pioneira das cociñas modernas, o mobiliario empotrado, o funcionalismo, as superficies de fácil limpeza, etc. E que pasaba, mentras tanto, no Estado español? Porque ainda non podemos falar do Estado español. Bueno, pois as primeiras estudantes de arquitectura nacen ao calor da Segunda República, que tiña unha legislación encamiñada á igualdade de dereitos políticos e civís, pero tamén en materia educativa. Matilde Ucelay sería a primeira graduada en 1936, que recibiu en 2004 o Premio Nacional de Arquitectura, e entre, creo que eran 4 estudiantes que había en Madrid, había unha galega, que moi poucas coñecemos tamén, que era Rita Fernández Queimadelos, e que tivo cativeiro... Pois encantada. Pois Rita tuvo que esperar a que rematara a guerra para obter o seu título en 1941. Está sinalada na frecha, na imaxe, como vedes, cos seus compañeros de clase en 1935, nunha imaxe que, por certo, do Consello do Álbum da Conselleira Galega, que creo que foi doada pola súa familia. Bueno, como vedes, ela sola está rodeada completamente por homes. O franquismo en España suporía un retroceso nas liberdades adquiridas da muller e a volta das mulleres ao fogar, á esfera doméstica, como a máis alta encarnación da virtude e da moral cristiá. E xa vamos a entrar na última das fases, que sería a partir de mediados do século XX. E ao finalizar a Segunda Guerra Mundial, nos países occidentais produciuse unha situación similar á española. Se promove a reafirmación cultural da volta da muller ao fogar. Esta reafirmación tería unha resposta inmediata que provocaría o inicio da terceira onda feminista. Aquí na imaxe tedes unha obra contemporánea
da filósofa Simone de Beauvoir, que está facendo a UV de Vitoria, que escribiu en 1949 El segundo sexo, e que é unha obra revolucionaria porque avanza o concepto de xénero. Ela di, non se nace muller, chégase a selo. A desigualdade construída socialmente transmítese a través da educación e, polo tanto, susceptible de ser modificada. Mentres tanto, na arquitectura, en resposta a esa austeridade do menos e máis do movimento moderno, a partir dos anos 70 se volven as referencias ornamentais, aparece o deconstrutivismo, expresionismo estrutural, etc. Aquí na imaxe tedes unha obra dun arquitecto español, de Ricardo Bofill, que é un complexo de vivendas públicas nos arredores de París e que pretendía ser unha utopía posmoderna. Como curiosidade e paradoxa, foi un dos escenarios fai tan só 2 anos da última película de Los Juegos del Hambre, que é unha distopía. E neste último terzo do século XX, como tamén comentaba Luz, a presencia das mulleres nas escolas de arquitectura xa se xeraliza. Que se xeralice non quere decir que haxa igualdade. Se xeraliza aproximadamente en torno a un 30%. A igualdade non chega ata comezos do século XXI. Pero sí que hai máis mulleres estudando e comezando a ser profesoras xa de arquitectura. Entón, é cando se fan evidentes os obstáculos estruturais. Segregación horizontal, elas son máis asalariadas, menos profesionais liberais, que é considerado de maior prestixio. A segregación vertical, o teito de cristal ou o champegañento non acceden a postos de liderado. As maiores tasas de abandono da profesión, non importa que haxa igualdade nas escolas, porque elas abandonan máis a profesión. A invisibilidade e non recoñecemento. Aquí na imaxe tedes a arquitecta posmoderna Denise Scott Brown, en 1966, que é coautora dun ensaio moi famoso, que tamén todos estudamos nas escolas, que é Aprendiendo de Las Vegas, en 1972 foi escrito, xunto ao seu compañeiro Robert Venturi. El recibiu o Pritzker no ano 1991. Ela sigue pendente de recoñecemento. De feito, houve unha demanda, xa levan varios anos reclamando que se considere, que se lle dé tamén a ela pola coautoría, pero a comisión do Pritzker dixo que non, que solo a Venturi. Como anécdota tamén, bueno, anécdota non, pero el ten un artículo moi interesante de Denise Scott Brown do ano 1989 que é Room at the Top, The Sexist and the Star System in Architecture, e na que narra literalmente como a maioría das mulleres profesionais poden contar historias de horror sobre a discriminación que sofren nas súas carreiras. No seu caso, por exemplo, lle teñen pedido que se aparte a hora de sacar unha foto ou que engadir o seu nome a portada un libro pois iba en detrimento do deseño da misma. Este caso, que é moi coñecido, serve para visibilizar unha realidade histórica e injusta que as arquitectas vimos sufrindo. Eu ainda son moi nova, pero seguro que aquí tamén temos auténticas historias de terror. En algúns casos, unha realidade histórica injusta que en algúns casos ainda estamos a tempo de reparar, como estamos facendo aquí hoxe, recoñecendo a unha das pioneiras na arquitectura en Galicia. E xa remato, eu non podo falar moito de Pascuala porque non me deu clase, eu empecé a carreira en 2005. Non é túa? É que solo... Sí, iba a decir que eras coautora desta obra. Eu iba a rematar con esta imaxe, simplemente. Sabía que podía ser polémica, pero atraio por unha razón. Pois o que teño pensado decir é que iba a acabar con esta imaxe introducindo a Pascuala, de quen espero aprender hoxe, porque non coñezo personalmente, non tuve a oportunidade de ser a súa alumna, e do que a única oportunidade que tuven eu foi vivir unha das obras das que eres coautora, que é o mercado e a plaza municipal da miña vila de Bueu. Esa é a razón. Nada.
Esta agua no sé de quién es. Ah, vale. Bien. No, ya me la he cogido. Eso lo hizo antes también. Bueno. Sí, sí, vale. ¿Y esto se pasa? Así, vale. Bueno, buenos días. Estoy muy contenta de estar aquí en este homenaje a Pascuala. Y bien, como imagino que veis por el título que he escogido para esta conferencia, esta charla, que es El espacio público es paisaje, es porque mi campo profesional es la arquitectura del paisaje. Descubrí lo que es un proyecto de paisaje estudiando el trabajo de Roberto Burle Marx, que recuerdo que me fascinó a finales de los años 70, cuando estaba terminando la carrera de arquitectura. En paisaje, digo esto porque en arquitectura no se estudiaba paisaje en aquellos tiempos, en los años 70. En paisaje siempre he hecho proyectos en los que parece que no se ha hecho nada, donde como arquitecto he pasado de puntillas para hacer entrar en valor lo existente, la memoria del lugar, la vegetación. Recuerdo que a veces, al querer publicar o cuando me pedían algún proyecto para una revista de arquitectura, me decían, pero en estas fotos no se ve nada. Y es justo lo que yo quiero, que no se vea nada, que parezca que aquel paisaje ha estado siempre allí. Esto quiere decir trabajar con el paisaje, no en contra, con la voluntad de adaptarse a las condiciones de la materia y del lugar. Si el paisaje es una mirada y el territorio es lo que vemos los espacios agrícolas, los humedales, los bosques, etc. Vemos esta tierra que queremos, que es fruto de un gran esfuerzo humano y de una sociedad que a la vez es fruto de la capacidad regeneradora de la madre tierra y que, por tanto, hay que respetarlo y interactuar con veneración, donde los elementos naturales, el agua, la tierra, la vegetación, son los que mandan. Desde el proyecto de paisaje nos ponemos a sus órdenes. No querer imponerse a los elementos naturales es fundamental para este tipo de proyecto. Es un ejercicio de humildad. Hay que ser conscientes de nuestro tiempo humano en relación con el geológico de la Tierra. El respeto por lo existente, el reciclar, el aprovechar, el no pretender dejar huella. Hay que estar sin que se note, porque el territorio, el paisaje, es quien nos acoge, nos cuida, nos alimenta. Nunca se había producido como ahora una agresión y ocupación del territorio tan grande en extensión, construcción de corredores de servicios viarios, ferroviarios, crecimiento de las ciudades de manera difusa, empleo cada vez más grande y dilatado del territorio. Se está produciendo un grave conflicto entre el mundo rural y el urbano. Y es sobre todo en esta franja de transición entre lo urbano y lo rural, el periurbano o las periferias, como lo queramos llamar, que es cada vez más extenso, donde se producen los mayores desequilibrios.
Es aquí donde encontramos la mayor concentración de suelo sin ocupar o ocupado por actividades que no tienen ninguna consideración con el entorno y el paisaje en el que se ubican, donde la ciudad ha ido creciendo de forma difusa por el territorio y el territorio ha quedado intercalado con la ciudad y convertido en grandes terrenos BACs, donde el territorio es compartido de forma desordenada por las actividades gentrificadas de los centros de la ciudad. Una actitud nueva de acercarse al paisaje de las periferias de los núcleos urbanos es la de interesarse por las proximidades, por las fricciones de las realidades, las superposiciones de los tiempos y de las intenciones, de hacer que los usos del territorio no sean monoorientados ni funcionales en el sentido estricto, de encontrar las dimensiones para un nuevo orden. Es necesario restaurar, rescatar, reconducir estas grandes piezas de tierra desocupada, abandonada de su uso anterior, maltratada, convertida en vertederos, en baldíos. Tierras que han sido expoliadas de sus usos, de sus habitantes, y que se han convertido en tierras de nadie, donde el urbano y el rural, en los bordes, entre el urbano y el rural, en los bordes de los corredores de servicios. Tierras donde la presión urbana y urbanizadora es cada vez más palpable. Y los paisajistas debemos abordar el verdadero rescate del paisaje. Estamos trabajando en devolver las conexiones biológicas del territorio, en restaurar espacios degradados, canteras, vertederos, ríos, arroyos, zonas contaminadas, espacios que hay que remediar, zonas húmedas, zonas rurales, bosques, playas. Y esta es la materia que dispone el paisajista para sus proyectos. El proyecto de paisaje debe ser un proyecto útil, debe construir espacios ordenados que nos acojan frente a este territorio absolutamente cambiante e inhóspito. Debe establecer las continuidades con lo existente, con la memoria del lugar, donde la economía de medios y la lógica de su diseño contribuyan a reducir el impacto sobre los recursos del planeta. Debemos ser conscientes que el despilfarro material y energético, el desorden caprichoso o el experimento ya no sirven. El nuevo orden requiere una lógica de economía de medios, unas políticas de reconciliación social y un alto grado de reflexión. Debemos asumir la gestión sostenible de los recursos de la tierra, porque todos y todo somos y formamos parte de este territorio que se nos escapa, de este territorio que se está transformando al ritmo del cambio climático, de la sobreexplotación. Este territorio que, entre otras cosas, es el territorio de nuestro espacio público en el que intervenimos como paisajistas. Y quiero citar una frase muy bonita que explica muy bien qué es el proyecto de paisaje para mí. Dice así: hace tiempo la sombra de un árbol era una semilla. Es una frase de un arquitecto portugués, Pedro Antonio Janeiro, que no conozco, pero que es amigo de unos amigos míos italianos,
y es que la sombra de un árbol es el origen del espacio público, del espacio de convivencia, de relación, del foro. Esta frase habla del tiempo, del pasado, que es la semilla, del presente, que es la situación ahora de la sombra, del futuro, que habla del crecimiento del árbol. Es el tiempo del paisaje, de la materia, de los elementos, del intangible. En definitiva, la sombra que crea un lugar físico definido, que se utiliza, que tiene un uso concreto. La sombra que, a la vez de ser tan intangible, es tan acogedora. La sombra hecha del impedimento del rayo solar, producto de la luz. La sombra que crea un microclima a su resguardo, que favorece el cobijo de los seres vivos. La sombra que no existe sin el árbol, que no existiría a su vez sin la semilla. Y así es como entiendo el proyecto de paisaje. Poner una semilla, dejar que pase el tiempo, iniciar un proyecto que se irá desarrollando y creciendo poco a poco. Una semilla que acaba creando un lugar para ser habitado. Un espacio público se puede proyectar desde fuera, a vista de pájaro. Se puede proyectar pensando en la gente que lo ha de utilizar, pensando en cómo se va a vivir, cómo se percibirá, cómo se andará, cómo, en definitiva, lo disfrutará la gente. Y es necesario que tú te conviertas en usuario mientras lo proyectas. Recuerdo hace algún tiempo que miraba el paisaje de la Barcelona marítima desde una ventana del 7º piso del Hospital del Mar, un edificio que está en la Barceloneta. Y veía una pieza de ciudad bien dibujada, muy bien proyectada. Era un paisaje bello, una hermosa visualidad. Pero al bajar al nivel del suelo, al nivel del territorio, la cosa cambiaba notablemente. Aquella hermosa visualidad se convertía en nuestra relación real con el mundo. Aquel espacio también proyectado desde arriba era real. Entrabas en la vida de la ciudad, con la gente usándolo para el ocio, para el trabajo, para la curación, para la circulación, donde cada uno tiene su papel y donde todos somos actores. Te adentrabas por el barrio popular de la Barceloneta con la ropa tendida en los balcones y visualizabas el lugar desde el espacio público, desde el espacio comunitario, el espacio que pisamos, el espacio donde se desarrollan las actividades ciudadanas. Y este espacio bucólico, visualmente bonito, se convertía en una realidad viva. Habíamos pasado de la copa del árbol a la sombra. Estamos, pues, reconstruyendo un paisaje diferente, rediseñado, tratando de recuperar la historia a través del rescate de lo que queda e integrando en buena convivencia los diferentes usos del suelo. Un paisaje de calidad construido a través de la definición de directrices claras y de nuevos criterios de convivencia y de uso. Es necesario que estas nuevas directrices sean capaces de reequilibrar el territorio con esta nueva ciudad, para devolver la integración de las diferentes actividades
y para lograr un paisaje armónico. Porque el paisaje, entre otras cosas, es también escritura. El paisaje escribe su historia en el curso del tiempo. La contemplación de un paisaje es la lectura de sus estratos, de sus cicatrices geológicas y antrópicas. Su historia está registrada en su corteza. El estudio de los procesos del territorio en el pasado y actuales explica la formación de un sitio. Es necesario valorizar los elementos que lo definen. Es necesario reconocer la relación que se establece con el territorio y con el tejido urbano. Los estratos de los restos culturales, los estratos del tiempo en el paisaje, son dos conceptos que van siempre juntos. Forman parte de las trazas, de las cicatrices que encontramos de una manera diseminada, que han sido superpuestas a lo largo del tiempo sobre un territorio. Es necesario recuperar, entender estas referencias, estas trazas que un territorio nos muestra. Averiguar la superposición de estratos a lo largo del tiempo para avanzar en el proyecto de paisaje. Proyecto que tiene el deber de meter en valor el patrimonio, sea vegetal, arqueológico o cultural. Entenderlo, acondicionarlo y explicarlo. Esta lectura de los distintos estratos del paisaje, estos restos arqueológicos, valores históricos, valores agrícolas, valores ambientales acumulados a lo largo del tiempo, consolida una estructura que debe ser contemplada desde los principios y objetivos del proyecto de arquitectura de paisaje y considerada como principio y origen para la transformación del lugar a los nuevos usos. Y es precisamente esta relación entre naturaleza y artificio, paisaje y cultura, historia y tradición, y en definitiva arquitectura, que desarrolla el proyecto de paisaje. Y finalmente quiero hacer un homenaje al espacio agrícola y a los agricultores, porque entiendo que es el origen de nuestro paisaje humanizado. Es el paisaje antrópico más genuino, el primero. Un paisaje construido, arquitecturalizado por el hombre para la producción de sus alimentos. Es la primera explotación económica del suelo. Es la primera escritura en el mundo. Es el territorio del espacio colectivo, un paisaje histórico y cultural, un espacio especial, distinto, que convive y subsiste con todos los demás usos de la tierra. Es el espacio que nos alimenta. ¿Y cómo se construyó este espacio agrícola? Lo cuenta muy bien una poesía de Miguel Hernández, Andaluces de Jaén. Y Andaluces de Jaén es también un homenaje a Pascuala, porque Pascuala forma parte del paisaje de Jaén en su infancia. Habla de paisaje cultural, de quién creó el paisaje de Jaén, estas grandes extensiones de olivares. Y dice así: Andaluces, la verdad es que lo quería que lo cantara Paco Ibáñez, pero no me salió. Demasiado sofisticado. Andaluces de Jaén, aceituneros altivos, decidme en el alma
¿quién levantó los olivos? No los levantó la nada, ni el dinero, ni el Señor, sino la tierra callada, el trabajo y el sudor. Unidos al agua pura y a los planetas unidos, los tres dieron la hermosura de los troncos retorcidos. Va siguiendo y dice, y sigue, ¿cuántos siglos de aceituna? Los pies y las manos presos, sol a sol y luna a luna, pesan sobre vuestros huesos. Qué poesía tan hermosa, cómo describe la creación de un paisaje absolutamente humanizado, controlado, diseñado para su explotación agrícola. Más allá de la explotación, de la denuncia de los jornaleros y dueños de la tierra, Miguel Hernández habla de la tierra, de la gente que la cultiva, que vive en ella, de la gente que son esta tierra, que son sus paisajes. Un aceitunero lo es en los olivares, en estos olivares de olivos de troncos retorcidos que forman una legión infinita en los campos de Jaén. Son personas, como dice Pere Jaume, inseridas, incrustadas en el mundo, de las que quizá debemos aprender y relacionarnos con el mundo de un modo más fraternal. Esto es todo. Gracias. Bueno, moitas grazas, Inma, que mellor maneira que acabar con poesía. Imos agora escoitar a María Soseagra, que vai ler ese texto de Pilar Cos, porque non pode acompañarnos. Bo día. A Pascuala Campos. Lala, lúcida arquitecta, libre académica. Barcelona, agosto 2017. Si alguien te hace la pregunta del millón, tú, ¿por qué eres mejor aún? ¿Por qué te hiciste feminista? Puedes responder. Si te paras a pensar, puedes barajar una serie de posibilidades, tipo yo me hice feminista tras una experiencia vital negativa, profunda, por la influencia de ciertas lecturas de adolescencia, por cómo eran las conversaciones que giraban sobre la cuestión con nuestras amigas, tras un proceso intelectual y una serie de reflexiones derivadas. En mi caso, la respuesta a estos posibles orígenes es no. No en mi caso. Yo me hice feminista el día en que en un automóvil en la diagonal de Barcelona, en una maniobra inesperada, me cortó el paso obligándome a un frenazo brusco y de mi boca y bien alto, tras mirar quién conducía, salió una frase contundente. Una dona había de ser, mujer tenía que ser. Una frase que pronuncié resuelta, despectivamente, casi con odio. Yo, en aquellos días, era un alma en lucha contra todo, contra el sistema, contra Franco, contra la familia, incluso sin serlo consciente aún, contra mí misma. Con esta frase supe inmediatamente que había ido contra mis congéneres y mis hermanas, contra mí misma, contra mi propio futuro, y quedé tocada, sorprendida, mejor dicho, desconcertada. Me quedó grabada la sensación de impotencia. No encuentro una palabra mejor ahora para definirla. Y de una forma intuitiva, como reacción y método de supervivencia, tomé partido por el feminismo. Por suerte, poco después conocí a Pascuala, que como casi por ósmosis me inoculó una vacuna contra la intransigencia, en favor de la diferencia y de la igualdad. De hecho, nos conocemos poco, Pascuala y yo. O dicho de otra forma, y para ser más precisa, hemos coincidido en pocas ocasiones, hemos colaborado en pocos proyectos. Y, sin embargo, es como si ella siempre hubiera estado a mi lado, en tantas y tan diversas ocasiones y situaciones, como guía, colega y siempre amiga, como mujer, como madre, por ser arquitecta y por ser profesora de proyectos, como luchadora, como feminista y, por encima de todo, como persona. Pascuala es una referencia y la encontramos siempre a nuestro alcance, sin más. Es y está. Está siempre ahí para aquello que necesites, para contrastar opiniones, para recibir consejos de todo tipo,
para escudriñar entre contradicciones, para establecer estrategias, para escucharte, para hacerte abrir los ojos, para desvelarte nuevos criterios, para acompañarte y para aconsejarte. Pascuala, creo que para todas nosotras es un referente. Para mí es indiscutible. Un referente por edad. Es la más joven de todas nosotras. Es joven en espíritu y lo ha demostrado siempre cuando ha manifestado sin reparo sus ideas, cuando ha puesto en cuestión actitudes obsoletas mediante sus actitudes avanzadas. Es un referente por su pensamiento clarividente, muchas veces irreverente, por sus actos, por su obra arquitectónica, por su forma de ejercer la docencia, por sus reflexiones rompedoras, por los temas de debate elegidos en sus talleres, por las decisiones que le ves tomar o sabes que ha tomado. Pascuala es a la vez, lo sabéis, amigas, la más vital y al mismo tiempo la más madura. Es la más coherente de nosotros y a la vez quien más improvisa. Es la mayor trabajadora y a su vez quien más sabe perder el tiempo para disfrutarlo con sus amistades y consigo misma. Y es a la vez inaprensible, y dicho con todo el cariño, loca, irónica e inocente. Es libre, libre, sin más. Goza de una libertad ganada a pulso día a día. Pascuala nos ha enseñado que sí importa lo que traes entre manos. Importa dejar claro de qué lado estamos en todos los campos en los que nos movemos y nos implicamos. Y evidentemente dejarlo claro tiene sus consecuencias. Consecuencias positivas, por supuesto, ya que se trata de asumir que eso es un tema de coherencia con nosotras mismas. Es un tema de identidad, de saber estar en todos los ámbitos de los que formamos parte. La vida, el feminismo, la profesión, la enseñanza, la política. Se trata de saber encontrar nuestro lugar sin que nos venga dado, sin que se nos imponga. Es un tema complejo, el de aprender a disfrutar del lugar y disfrutar en ese lugar que nos construimos, algunas veces, casi siempre, desde cero. El lugar que aprendemos a ocupar casi contra vientos y mareas. No solo, no únicamente contra viento y marea. Pascuala nos ha enseñado que sí importa todo y a la vez nada es más importante que la vida y sus circunstancias. Nada es más importante que construir la vida de una determinada forma, habitándola, empoderándonos de ella individual y colectivamente, como mujer comprometida con todo lo que conlleva. Se trata de la construcción de un lugar complejo, propio, pero abierto. Puerto franco de acogida que poco a poco aprendemos a saber que debemos ganarnos día a día, con esfuerzo inagotable. Un lugar que debemos aprender a ganárnoslo, incluso a nosotras mismas, contra nuestros miedos, incluso contra nuestra pereza. Y eso Pascuala nos lo ha transmitido permanentemente, con palabras, con actos, con silencios, con miradas, con sus obras, compartiendo proyectos, cursos, talleres, llantar, conversación y movidas muy variadas. Pascuala nos lo ha transmitido con amor y también con ironía, con su saber estar, su saber construir la alternativa a lo usual, a lo oficialmente establecido, a lo que está anclado en nuestro entorno y casi siempre en la base de nuestros estudios. Importa dejar claro de qué lado estamos, decía antes. Tomar partido tiene también sus consecuencias negativas, bastantes. Perdemos apoyos, sentimos una mayor exigencia en nuestro trabajo, aparece la desconfianza, la prevención. Algunas veces nos aislamos y nos asalta la duda de nuestras capacidades, del valor de las decisiones tomadas. En muchos casos nos queda la sensación de que esas consecuencias negativas van a poder con nosotras, con nuestra capacidad de seguir adelante. Creo que de forma común todas estas cosas las compartimos con Pascuala. Creo que compartimos renuncias y rupturas que más de una vez nos sacuden y afectan nuestra vida. Pero creo que la mayoría de estas rupturas suponen tantear y encontrar nuevos caminos, nuevas compañías, nuevos objetivos que resultan ser el inicio de una nueva situación vital y profesional. Creo también que compartimos muchas de las dudas metódicas propias y cercanas que nos planteamos ante las decisiones que debemos tomar y las muchas tareas que llevamos a cabo. Pero quizás las consecuencias negativas de nuestras decisiones son muy inmediatas, siguen un patrón conocido y afortunadamente se diluyen en un mayor o menor lapso de tiempo, se convierten
en nuevas oportunidades positivas. La vida. Nuestras vidas como mujeres profesionales han sido marcadas por un caminar a veces lastrado, a menudo siguiendo un filo agudo, en una situación inestable. Y parece ser que la vida consiste también en que sea posible caer del lado oscuro de ese filo, para seguir adelante. Pascuala, Lala, nos ha dado la mano tantas veces en las situaciones complicadas, con consejos, con argumentos, con ejemplos a seguir o evitar. Por eso, seguramente, estamos aquí todas nosotras, todas ustedes, celebrando su obra vital, arquitectónica y sus enseñanzas. Una construcción propia, sólida, que ha sabido tejer y cocinar con una amalgama variada y heterogénea de ingredientes. Una práctica experimental y coherente basada en el recurso y uso de componentes transversales y algunas veces casi heréticos. Una construcción que la Academia, quizás, algunos colegas y ciertas reseñas, no hayan valorado siempre en toda su dimensión. Probablemente porque la obra y la enseñanza de Pascuala se alejan de los cánones, se basan en la heterodoxia, incluyen conceptos aparentemente volátiles y a menudo inclasificables para sus estándares. Frente a una profesión que en nuestra época se formó en un mundo académico basado más en las habilidades de representación, en la composición y en la técnica, gravedad, peso, volumen, momento flector, tensión, elasticidad, comportamiento de materiales, geometría descriptiva, más que en estudios de sociología o filosofía, Pascuala ha integrado la práctica de estas áreas temáticas en sus métodos de trabajo y de enseñanza. Materiales como la sociología, la filosofía y las ciencias sociales, conceptos como la proactividad y la orientación, la mediación y el respeto, la dignidad y la igualdad, etcétera, materias y conceptos que hoy sí consideramos sensibles y necesarios para formar la práctica de la arquitectura. En la profesión hemos aprendido de Pascuala a observar el entorno, el lugar, las personas, los comportamientos y aspiraciones de los vecinos. Hemos aprendido a construir a partir del análisis, del conocimiento riguroso, pero también desde la intuición, desde las entrañas y desde la colaboración. La solidez de la obra de Pascuala se ha basado en desarrollar estos conceptos, algunos de los cuales me atrevo a definir como frágiles y livianos en un sentido positivo. Unos conceptos que ella ha elaborado, ensayado y aplicado en el marco de una profesión pétrea y sólida, generando unos resultados que destilan belleza, serenidad, esencia del lugar y de sus personas. Al visitar obras de Pascuala no podemos quedar indiferentes a ella. Aprendemos a valorar la diferencia, las otras realidades que son posibles. Captamos la relevancia de los estratos cotidianos. Asimilamos huellas de la memoria anónima. Descubrimos la lógica del sentido común y, al mismo tiempo, la delicadeza de las respuestas al encargo recibido. Aprendemos a desvelar la belleza de las cosas menores, calificadas y tratadas demasiadas veces como intrascendentes. Entendemos en qué consiste eso del compromiso. En la obra de Pascuala podemos palpar la identidad asumida y reivindicada de ser mujer. En la universidad, como docentes, hemos aprendido de ella a exponer temas exponiéndonos, es decir, presentando alternativas a los discursos habituales y alentando dudas metódicas en los debates. Hemos aprendido a abrir temas insospechados en el discurso académico. Hemos aprendido e interiorizado el hecho de mostrar como sujeto científico los hechos cotidianos, aquello que no secunda lo icónico, aquello que se asume colectivamente. Hemos aprendido a colaborar y a dirigir, a gestionar y autogestionarnos, superando los obstáculos del statu quo. ¿En qué nos ha influido Pascuala? ¿Qué nos ha enseñado? ¿Qué hemos aprendido y heredado de ella? ¿En qué nos ha influido? En lo dicho hasta aquí. Es maestra y referente, porque lo ha cuestionado y explorado casi todo, antes que nosotros llegáramos a plantearnos sus preguntas y asumir sus respuestas. En definitiva, hemos aprendido de la lucidez y de la libertad de Pascuala. Muchas gracias, Lala, lúcida arquitecta, libre
académica. Micrófono, Pascuala. Gracias. Lo único que puedo decir es que yo le he contestado, mira, Pilar, me quieres y yo también te quiero, ¿no? Y luego tengo que decir que Pilar es una mujer auténtica y que es un monstruito maravilloso. Y quien la conoce sabe lo que es, porque es algo maravilloso. Todo eso que ella dice de mí, yo le puedo decir de ella, pero todo todito. O sea que realmente yo me siento muy bien cuando estoy con ella, nos sentimos muy bien, nos disfrutamos, hablamos. Y es una situación de compartir cosas, compartir de todo, compartir afecto, compartir cosas que sabemos, compartir decisiones, compartir indecisiones, compartir miedos, compartir ausencias, compartir de todo. Y eso es lo importante, yo creo, que en la vida, que es que compartir con la gente que tenemos alrededor. Y nada más. Muchas gracias a Pilar. Espero tener respetado a Pilar Cos en su lectura. Sí, gracias, María Xosé. Me alegro mucho de estar aquí. Bueno, pois ainda temos uns minutos para que faledes, para que podades preguntar ou opinar, tanto desta mesa como da anterior, que antes non tivemos moito tempo. O tempo para vos, só tedes que pedir a voz e o micrófono. Bueno, yo quería, como Inma ha hecho este elogio de la sombra buena, poner en evidencia, que no falte aquí, la sombra del rascacielos que ahoga a todo lo que hay a sus pies, sobre todo cuando se produce en sitios que aún no han sido totalmente renovados, priva del aire, priva de la luz, priva de la sombra buena a un montón de espacios privados y también de espacios colectivos. Entonces, como los que nos hemos formado en la apología del rascacielos, yo creo que teníamos que ir siempre al lado de la sombra del olivo o de cualquier árbol. Sí, precisamente iba a decir eso, que nos contaras un pouco a túa nai, da súa experiencia, de como foi. Bueno, mi madre se formó, empezó su carrera de arquitectura en Santiago. Sí, porque su padre no quería que estudiase arquitectura porque era una carrera de caballeros, según él, y tuvo el apoyo de sus dos abuelas maternas que dijeron que tenía que estudiar. Entonces, en un dilema, su padre accedió a que fuera farmacia, ella se negó a que fuera farmacia porque no quería nunca acabar vendiendo píldoras y se matriculó en químicas como pacto, pero al tiempo hizo exactas, que era lo que hacía falta para poder acceder al ingreso en la Escuela de Arquitectura, y al tiempo asistió a dibujo en la Escuela de Artes y Oficios de Santiago. Vivió en Santiago porque su abuela materna, que acababa de enviudar, se prestó a venir a vivir con ella, y aquí estuvo 2 cursos y con ayuda de unas calificaciones muy brillantes en exactas y en químicas, el profesor de Artes y Oficios presionó a su padre para que la dejase probar fortuna en Madrid y, como fue positiva, pudo seguir y tuvo la suerte de ir a
a la residencia de señoritas, filial de la residencia de estudiantes, donde pues, tuvo un alimento intelectual importante, pero ella siempre reconocía que su sensibilidad la había formado primero el paisaje de Pontevedra, porque nació en La Cañiza, se crió entre La Cañiza y Creciente, y esa era su primera escuela, más su abuela materna, que siempre tenía carpintero dándole órdenes. Y después Santiago como arquitectura de esa ciudad hecha sin arquitecto en un tablero, pero capaz de acogerlo todo mucho más allá de sus propios monumentos. O sea que yo en Santiago siempre lo he sentido una escuela de arquitectura, sin el academicismo de tener que ir a clase o esto, sino también que deja una vía para la autoformación. Sí, mi madre ejerció desde el primer momento. El día que acabó la carrera le ofrecieron uno de sus profesores trabajar en regiones devastadas y aceptó. O sea, también con un trauma para su padre, que la admiraba muchísimo, pero que vamos, ya señora con piso libre y ejerciendo en Madrid, pues fue una lucha grande en la que siempre tuvo el apoyo de las mujeres de su casa, sus dos abuelas y su única hermana, que la ayudó siempre en todo incondicionalmente, vamos. Y ese fue su primer trabajo hasta que nació, después de nacer su tercer hijo, tuvo un alto sin trabajar y después reanudó su carrera cuando ya tenía 5 hijos y el disgusto de haber perdido otro, en Murcia, donde fue arquitecto municipal del pueblo de Mula, donde hizo una defensa grande del patrimonio histórico de Mula y de su paisaje, y fue arquitecto escolar de la provincia, donde no de la capital, de los pueblos, donde tuvo una batalla campal muy grande en defensa de la escuela pública, porque era un tiempo en que, bueno, pues los alcaldes los ponía el jefe provincial del movimiento y demás, y donde había un concepto también que con los materiales de la escuela se hacía el chalet de uno y el chalet de otro, y que nada de eso importaba. Entonces, a ese puesto accedió por otro antiguo profesor suyo de la escuela, que en un momento que se había caído una escuela en Murcia, y ella ya vivía en Murcia 1 año y medio o 2, y no había habido desgracias personales porque fue en domingo, pues hablando de la preocupación que tenía por lo que podía pasar con todas esas escuelas, porque eran esas escuelas casi como un cuarto solo. A lo mejor había 20 escuelas en marcha a la vez, eran las escuelas unitarias, raramente algún grupo escolar, pero mayoritariamente era la escuela unitaria dispersa por toda la provincia. Alguien le dijo, pues, porque yo, ¿de quién puedo echar mano? Le dijo, pues mira, está Rita recién llegada y lo mismo accede a ese trabajo y lo aceptó. Entonces, fue un trabajo muy duro porque hizo demoler muchas veces y entonces, bueno, pues una señora y además tachada de izquierda haciendo demoler edificios en el medio rural contra los alcaldes y demás, pues fue un ejercicio duro, pero que le gustaba mucho. Preguntarle a María, en que ola estamos agora?
A ver, eso... evitei profundizar en esa cuestión con premeditación e alevosía porque, bueno, hai unha clasificación máis extendida nos países anglosaxóns e hai outra clasificación que é a que utilicei eu, que é a que utilizan sobre todo filósofas españolas como Celia Moros e Amelia Valcárcel, que entenden a ilustración como unha primeira onda. Non é o caso na outra clasificación. Entonces, na outra clasificación dicen que agora estamos na cuarta onda, pero eu non cheguei aí por dúas razóns claves, porque unha, porque quería falar ata o posmodernismo, que era o contexto no que aparecía Pascuala, e outra porque non está de todo claro donde remata unha etapa e comeza a seguinte. E cando hai tan pouca distancia temporal, é difícil periodizar, a pesar de que moitos o fagan con moita facilidade. Periodizar non é tan fácil, sobre todo se se quere facer desde un punto de vista inclusivo, diverso e eficaz, ao final. Non che respondí. Hai moita xente que falan da cuarta ahora mesmo. Sí, e sobre todo porque hubo un parón... A ver, nos anos 90 xa falaban da cuarta. E hubo un parón desde os anos 90 e agora estamos volvendo a ter outra. Entonces, hai xente que considera que a dos 70 se estende ata os 90. Bueno, é complexo. Non me atrevo a aventurar a facer unha categorización, pero sí que é certo que nos últimos anos nos, por exemplo, con a miña compañera Sofía, que comentaba que temos o proxecto, que levamos xa dende que estábamos na escola, en 2011, con este tipo de temas, e que nos últimos anos notamos un resurdir, sobre todo en España e, bueno, en Europa tamén, pero sobre todo aquí neste país, do pensamento feminista, do momento feminista. Non ten tantas similitudes coas etapas anteriores, ten outras características, pero, bueno, eu o percibo así. Tamén non sei se son eu que me estou introducindo máis, non sei que opinades o resto, como vedes. Eu penso mesmo, por eso te preguntei. Tedes algunha cuestión? Sí. Bueno, eu quería retomar unha das cuestións que Luz platexou ao principio, que falaba deses outros modos de facer, non? Nos que as mulleres aportaban, non? Ou estaban nese avance. Que as mulleres redefinen a súa práctica, coa súa práctica arquitectura, non? Falabas de eso. Non será que as mulleres non acceden ao poder? Quero dicir que eses outros eidos periféricos, que evidentemente son arquitectura, non? Esa arquitectura que non aparece na ensinanza arreglada, ou que aínda non é que está tan centrada non na idea de construir, de arquitecto solitario, de construcción. Relegar a muller á pedagogía tamén aparecía, non? Como a pedagogía como forma de, evidentemente, de cambiar as cousas, tan importante ou non como arquitectura, non? Pero tamén aparece non a ensinanza á muller, non? Como cuidado, como quero dicir, que non sei ata que punto, non? Penso que esa realidade, por desgraza... Creo que sei o que me estás preguntando. Sí, que é a lectura destas experiencias como algo menor na arquitectura, non? Que digamos que onde está o poder, Diñeiro, non? O poder, non acceso, pero non por elección, senón por exclusión. Cando é por elección, non? Cando falamos de urbanismo participativo, cando falamos de outras formas de facer arquitectura, tanto máis legítimas ou inteligentes, non? No que a muller pode desenvolver ou outras persoas, está moi ben, non? Pero cando non é unha decisión propia, senón unha forma social de relegar, non? O poder, a ensinanza, o poder económico, non? Onde está hoxe en día, non? A maneira de subsistir, porque non son formas máis que precarias. É dicir, todo o que estamos a facer, todas esas outras formas,
hoxe en día están precarizadas, Sí. non excluídas, non? Sí, porque non forman parte do que se entende que é un proxecto arquitectónico. Non hai un intercambio de diñeiro. Exactamente. Vale, pero eso é porque se considera como algo menor, como algo prescindible, non? Cando hai que acometer un proxecto urbanístico, como era o caso de Polígono Sur, pois considérase que o que hai que facer é contratar un proxecto urbanístico que vai ser un documento tradicional onde se defina fundamentalmente, entendemos, a parte máis técnica, non? Eso é o que parece que se exixe. E, sin embargo, todo o plantexamento que, pois, en concreto, neste caso, o exemplo que poñía da intervención destas compañeiras en Polígono Sur é un proxecto en sí mesmo, ou sexa, todo o que plantexaron, non? Claro, e entón, esta lectura de entender que isto é algo menor na profesión da arquitectura, entendo perfectamente o que me estás a dicir, porque entendo que esa lectura existe e é algo co que convivimos, non? Pero a min, bueno, nos comentando estas cousas, non? Gústanos mirar un pouco máis alá e quizáis, en realidade, o mellor enganámonos, porque claro, cando falamos do actual, non é difícil, non hai a perspectiva de tempo, igual nos enganamos, non o sei, pero pensamos que quizáis, en realidade, o que estamos a facer con esos plantexamentos pois é dar unha resposta moito máis contemporánea e moito máis coherente que o que se entende como tradicional, non? E que ata que punto esta resposta que a día de hoxe está considerada nos ámbitos de poder como algo menor, en realidade non é algo que é o que hai que facer, non? E é no que quizáis é no que podemos aportar algo, non? E que, por suposto, isto non significa un desprezo á actividade clásica da arquitectura, de feito, bueno, nos traballamos en estos ámbitos, pero esa lectura de algo menor, a min eu cuestiono ese punto de vista, porque é algo menor no sentido en que é considerado como algo menor. Por quen? Por quen? E en que ámbitos? As evidencias son moitas e eu, pois a veces con compañeiros, pois na escola, compañeiros profesores, pois así un pouco tamén dun xeito radical, non, pois a veces digo, bueno, é que vos ides a levar unha sorpresa, porque non vos lo esperades, non? Porque pénsase que o que é a práctica tradicional é o que hai que facer, non? E se resulta que isto que está evidentemente entendido como algo menor en moitos ámbitos, en realidade isto é unha resposta... Pero cando eso pase, seguro que se gaña diñeiro con eso, seguro que serán homes quen o leve. Quero dicir, a diferencia do diñeiro non estou a facer de práctica menor. Estou a facer únicamente de que a diferencia é o poder, o diñeiro. Non é que non sexa por plena consciencia, senón que cando eso pase, os grupos, traballemos en grupos sociales, falemos de organismo participativo, de outros modos de facer, haberán homes que estean a mover eses hilos. Pois mira, quero dicir, o poder, o diñeiro é a diferenza. Pode ser, pero vamos a ver, si estamos falando da arquitectura como un equivalente de nivel, digamos, en diñeiro, pois mira, pode ser. Sempre o poder non está... O sea, o recoñecer isto é recoñecer que en realidade non estamos en situación de igualdade, non? Pero a min gustaría pensar que non ten por que ser así, estamos nun momento diferente e que dende logo si nós hoxe en día traballamos como facemos, tampouco é porque digamos, non podemos acceder ao outro, a nos gustaríanos acceder ao outro. Isto é algo natural, no que a maneira que temos de enfrontarnos a un problema, pois o mellor non é igual que o que se facía antes, non? E o mellor non é igual incluso entre xéneros, o mellor incluso entre culturas. E entón, esa diversidade, o recoñecemento desa diversidade e esa maneira de respostar non é algo que este plantexado como opción,
Non, bueno, é que eu agora, bueno, como non podo facer outras cousas, onde está o diñeiro, pois fago estas outras. Non, é que o mellor eu, dando unha resposta arquitectónica a algo, en realidade, o vou a facer igual con diñeiro ou sin diñeiro, e esta é a miña posición, é unha posición que eu creo que sí se evidencia que parte de unha sensibilidade distinta cara ao construído, cara ao patrimonio, etc. Non? E entón, esta lectura de, bueno, como non temos outra cousa que facer, bueno, pois damos clases, metémonos en pedagogía e non sei que, entendo que pode ser, pode vir dada por un tema fortuito de crise nun determinado momento, pero eu creo que é tan forte que non é anecdótico e que vai a quedar aí. Si despois o van a acaparar grupos de poder ou non, non o sabemos. Aí tamén está un pouco esta proposta final casi non de bueno, nós facemos o que temos que facer, non? E despois pois xa veremos que pasa. Pero que, dende logo, está minusvalorado ese traballo con respecto ao que tradicionalmente se entende como arquitectura, o traballo do arquitecto, estou totalmente de acordo. Pero o que nos estamos plantexando é que quizáis esa lectura non é de todo correcta, sino que isto está aquí para quedarse, independentemente de que haxa que construir un rañaceos ou afrontar outro tipo de proxecto, non, sino que vai haber probablemente unha crítica previa, outro tipo de plantexamento, considerar a que comunidade se está dirixindo, etc. Non? E iso, se nun determinado momento é feminino ou masculino, non o sei. Hoxe parece que é máis feminino. Eu quería, por exemplo, sinalar o caso de Chiquitectos, de Almudena, de Benito, que falamos del na nosa ponencia. Almudena, coñecímola no foro Arquia, estaba arrancando con Chiquitectos. Ademais, estaba pasando por un momento personal tamén bastante complicado e decidiu apostar forte por iso. E está influindo nada máis e nada menos que na educación da xente, desde un punto de vista da arquitectura, educar en arquitectura, un pouco, ademais, lembreme moito do que falaches ti, non? De todos eses valores que comentabas de respeto, de cara ao paisaxe, de entender o territorio, todo isto, ela o toca nos talleres, con nenos, e está facendo bastante pasta. Bastante pasta. Non o digo solamente desde un punto de vista solamente monetario, sino que ademais está xerando emprego. Ela ten un equipo de xente moi interesante, que ademais, bueno, un equipo multidisciplinar, pero ela é capaz xa de xerar emprego incluso, non? Entón, bueno, o mellor, pois iso, como estou de acordo completamente con Luz, non? O mellor, pois, ao principio é un tema máis precario e máis secundario, máis menor, entre comiñas, pero non sabemos a onde vai chegar. E a mí tamén pareceme interesante sinalar que é un resultado tamén, non, da crise económica. Estamos contribuindo a replantexar a profesión tamén, non? E creo que gran parte de ese replantexarse a profesión ven por parte das arquitectas. E creo que é interesante. E creo que é valiente, ademais. Temos Clara, quería falar. Sí, eu agradezoche a pregunta, agradezoche a pregunta porque das aí onde hai que dar. Sí, hola. Yo quisiera, si me lo permiten, compartir con todas ustedes un recuerdo, una anécdota que tiene que ver con la labor como enseñadora de arquitectura de Pascuala. Como la ocasión es tan propicia, no he podido resistirme. Amparo Casares la conoce porque se lo he contado. Nunca se lo he recordado a Pascuala, que no se acordará porque de esto hace mucho tiempo. Debía de ser el año 83-84 y yo era estudiante de arquitectura en una asignatura de tercer curso, cuarto curso de proyectos, que tampoco me acuerdo. Bueno, la cuestión es que Pascuala era mi profesora. Y se trataba de un ejercicio en donde una cantera abandonada, que todavía sigue allí en las inmediaciones de la escuela, una pequeña cantera abandonada, había que proyectar unas viviendas en aquel espacio. La propuesta de proyecto era muy Pascuala y era nuestro primer ejercicio.
Había un tiempo en donde nos convocaba a todos para que le mostrásemos el primer tanteo o el primer encaje de todo aquello. Obviamente era el primer ejercicio que le presentábamos, estábamos todos un poco nerviosos y demás. Yo la verdad es que recibí uno de los comentarios más elogiosos de toda aquella experiencia como estudiante de arquitectura, lo cual me sirvió de mucho porque me animó, claro, pero sobre todo Pascuala me enseñó algo que todavía recuerdo hoy. La situación era esta. Pascuala de pie delante de una mesa, todos los estudiantes alrededor. Cuando me tocó colocar mi propuesta allí delante, recuerdo que era un papel grande, un DIN A1 así, todo dibujado a lápiz. Pascuala lo vio en silencio y no decía nada y seguía viendo, no preguntaba nada. Yo no sé cuánto tiempo, pero cada segundo se notaba. Y al final de todo aquel largo silencio, Pascuala dijo: bueno, pues esto parece que lo ha hecho una mujer. y se hizo un silencio, claro, todo el mundo estaba muy perplejo. En aquel momento, en los años 80, había compañeras, estudiantes, pero eran muy pocas. Ahora la matrícula en la Escuela de Arquitectura es 50%, incluso un poco más alta la de mujeres, pero en aquel momento había muy pocas mujeres. Entonces se hizo un silencio. Yo la miré para... ¿Qué más? ¿No? Y dijo, vale, sigue. Y no hizo ningún otro comentario. Yo creo que entendí bien aquello, pero sobre todo todavía hoy es el día y supongo que mientras siga trabajando, Luz lo sabe muy bien porque compartimos varios trabajos, cuando tengo alguna duda o no, que eso es muy frecuente, claro, o no sé por dónde van las cosas, me acuerdo de aquello e intento hacerlo como una mujer. Moitas grazas. Clara, se queres falar... Bueno, non sei se ten xa moito sentido, porque era un pouco en contestación tamén a Jacobo, esa luz sempre espléndida, ¿no? Pero queríamos un pouco apostillar, ¿no? Simplemente, que, bueno, o meu ámbito de traballo non é arquitectura, é historia da arte, pero na miña abandonada tesis doutoral sí que estudiaba un pouco a mezcla entre a ocupación do espacio por parte das mulleres, tanto na arquitectura como nas artes, ¿no? Sí que me parece curioso que é completamente extrapolable ao resto de ámbitos creativos e probablemente outros ámbitos que non son creativos, que a maneira de traballar das mulleres é diferente, non? Digamos que hai menos preocupación polo tamaño das cousas, sí que tendemos máis a traballar cooperativamente, preocupadas polo contexto e demais. Non insinúo para nada que isto sexa algo biolóxico, senón un constructo cultural, por suposto, pero a realidade é que en moitas situacións, por sorte, estamos no século XXI e non seguimos sendo sempre víctimas supeditadas a facer o que nos deixan, sino que hai moitas ocasións nas que facemos o que queremos facer e incluso renunciamos a esas supostas cotas de poder porque preferimos seguir traballando no pequeno, no contexto, no? E que se trata dunha elección. E apostamos máis por unha economía social en vez de por unha economía capitalista e así, etc., en todos os ámbitos da vida, non? E me parece que esas eleccións polas que apostamos, que está genial que se poñan en valor, nada máis. Pois, algo máis? Sí. Un pouco casi seguindo estas preguntas últimas, en relación co voso proxecto Spanish Dream, que pareceme superpotente, dunha forza tremenda, a pregunta é que lectura, que poslectura facedes vos dese traballo? É dicir, que conclusión sacades tanto do propio proceso como da repercusión mediática que tivo e incluso do que se debe facer con esa arquitectura ruinosa, ¿no? Da nosa paisaxe. Pois me pregunta.
Que? O último, o que se pode facer, eu personalmente non o sei. Desde un punto de vista creativo incluso, eu creo que se poden dar usos diferentes a todos esos contenedores vacíos que quedan diseminados por toda a nosa xeografía, non? Desde, a verdade é que non sei, se me veñen á cabeza moitas cousas, todas excepto deixar ese tema aí como casi un símbolo da vergoña dun país, non? Dun país inteiro. A reflexión un pouco que comentábamos antes, non? Sobre o proxecto en sí, pois todo o feedback que tivemos, non sei se queres comentar algo máis. Sí, a ver, é unha pregunta ampla porque abarcou, bueno, moito tempo, moito esforzo. Tivo o feito de que tivese tanta repercusión tamén fixo, bueno, pois moi intenso en determinados momentos. E quizáis Nos, cando nos plantexamos facer isto, foi unha cousa absolutamente informal. De feito, a veces comentamos, no? que sae dunha conversa que tivemos nunha cafetería. Non? Despois de ver Arco. Sí, despois da exposición de Arco en Madrid. Estábamos nunha cafetería e entón pois empezamos a comentar, non? Que isto, da crise, que daquela nesos momentos aquí non se notaba tanto, pero ali xa os compañeiros en Madrid pois nos falaban de que aquelo, e entón, claro, nos o que recibíamos da crise pois eran titulares de prensa, estábamos todos pendentes de temas de prima de risco, cousas que non sabíamos de que iban, pero de repente era todo, prima de risco, subiu non sei canto, subiu tal. E entón, claro, a nosa inquietude pois era de, bueno, nos, como arquitectos, como arquitectas, que papel xogamos nos en isto? E entón, pero, porque ademais chegou un momento en que parece que se demonizaba a arquitectura en xeral, non? Porque, claro, fixéramos eso, non? E entón, pois, surxe daí. Entón, penso que o efecto maior que ten é o da propia reflexión sobre que implica, é dicir, que papel xoga a profesión hoxe en día na sociedade, é iso do que nos acusaron ser durante os tempos do boom inmobiliario, que éramos casi como mercenarios, non? De poñíamos aquí a nosa firma e tal, ou de que se trata, non? Ou temos que ser todos tamén ese arquitecto estelar, tipo, pois, Eisenman facendo esas cousas por aí. E entón, claro, porque esa é a imaxe que estábamos dando, non? A sociedade, de que éramos ou unha cousa ou a outra, non? Pero nós non nos identificamos nunca con eso, obviamente, nin con unha cousa nin coa outra, por circunstancias ou mellor, non o sei, pero probablemente tamén por actitude. Entón, o reflexar esa situación casi como de tratar de irla descubrindo nós tamén, de alguna maneira, ao principio eu penso que foi como catarse entre nós mesmas, de decir, bueno, isto é que non formamos parte desto, non? E que vai a pasar con esos espacios, que está pasando coa xente que pois puxo toda a ilusión da súa vida en mercar algo que nunca vai a chegar a ser, non? E a partir de aí, bueno, pois foron surxindo as ideas en progresión de como facer isto. Claro, sorpresa, cando se monta a primeira exposición, pois empezamos a recibir chamadas de xente, de xornalistas moi interesados polo tema, porque conectaba moi ben, no sentido en que se entendía moi ben esa relación entre o mundo máis arquitectónico vinculado a estos temas co que implica na vida da xente, non? E entón, a xente comentábanos na exposición que se identificaba moito, que sí, efectivamente, foi como un pouco a imaxe dese momento, non? Penso que foi a clave do tema. E entón, ese contacto coa xente, o feedback de tal, para nós foi moi enriquecedor, non? Igual que despois tamén o tema máis mediático, houve momentos nos que, como comentabas antes, Tiana, foi un tanto abrumador. E tamén había un punto que nos lo comentaban bastante, o sinalaban, sobre todo certos periodistas, non? Que, isto facedes arquitectas, e o facedes no colexio de arquitectos. Eso que significa unha autocrítica.
Sí. Esa foi unha parte bastante importante e, bueno, e tivemos que, obviamente, falar disto e bueno, nin é unha autocrítica nin deixe de selo. En realidade é un pouco o que acaba de decir Luz, non? É certo que fomos parte da movida, obviamente, non podemos negalo, non? Pero ao mesmo tempo tamén estábamos un pouco como reflexionando, tratando de pensar novas vías de mellorar a situación, non? Como poñer o dedo na llaga. Tamén tivemos críticas moi negativas, incluso casi como tiróns de orellas por parte de xente moi metida na profesión. Houve un pouco de todo. Sí, sí. Pero, Ou sexa que, bueno, eso... a xente, Pero máis- é o bon que tivo, que non deixou a xente... E a xente, o sea, unha das mellores cousas que nos levamos foi iso, que conectou moi ben coa xente. Hasta que punto un proxecto artístico, entre comillas, ou de artístico, debe conectar coa xente ou afastarse da xente? Iso tamén é unha pregunta que quedou no aire, non? Sí, e tamén a veces que é un clásico por parte da profesión o queixarse, casi facéndonos víctimas de que a sociedade non nos entende, non? E aí, pois de repente con este tema, pois sí houbo unha vía de entendemento moi intensa. E outra cousa interesante, a ironía normalmente gusta. O darlle un punto de vista, é moi serio do que estamos falando, pero non era como catastrófico, non estábamos como chorando sobre o tema, senón, bueno, un pouco xogando aí co guiño, co espectador, non? Decir, todos estamos neste barco, non? Que facemos con isto, non? Eso tamén foi un punto que sacamos foi outra das conclusións, non? Que sacamos de aí. Sí, e despois xa, se me permites, co de que se pode facer, pois vamos a ver, en principio o mesmo que se estaba facendo parece que non, parece bastante obvio. Claro, que pasa? Parece bastante obvio, pero estamos vendo que nos están falando xa de recuperación da crise e parece que estamos todos como esperando, non? Vale, recuperemos para que? Para voltar a facer o mesmo, non? E entón, non sei hasta que punto. Eu penso que aí, con esa reflexión, está bastante claro, non? Pero despois a realidade pois é que o mellor pois non tanto. E que papel xogamos nos, además, xa directamente con ese tipo de elementos que temos pola paisaxe? Bueno, nos o que vimos é que cada caso tamén é moi diferente. Ou seja, o que ten a arquitectura é que nos enfrontamos dende unha idea, pero logo temos que confrontar eso con condicionantes absolutamente reais, pois económicos, técnicos, de propiedades, etc. E entón, o que si vimos é que este non era un problema que afectaba pois a un tipo de propiedade, a vivendas unifamiliares ou a vivendas colectivas, nin tan siquiera a propiedades privadas. É algo que afectou no seu momento a propiedades privadas, a propiedades públicas, aos grandes contedores públicos que temos que se facían sin ningún tipo de reflexión previa, máis que a de que había que facer algo grande, efectivamente. Clara, estou totalmente de acordo contigo con esa apreciación, pero sin plantexarse para que, porque que precisamos eso, non? E nos aí con esa reflexión non podemos aportar moito máis, non? Que é o que aportamos. A partir de aí que se poda... Exactamente. Están redefinindo a arquitectura. Nese sentido, non é algo menor, é algo estructural. Por iso me parece moi interesante o proxecto. Ese tipo de experiencias. Sí, eu estou totalmente de acordo con ese punto de vista, porque despois tamén a propia repercusión que tivo o proxecto veu tamén a confirmar un pouco eso, non? Que é un proxecto en certa medida interdisciplinar, pois porque toca moitos paus, non? Se vamos a tratar de definilo, é un proxecto escenográfico, un proxecto fotográfico, expositivo, etc. Non? Pero é arquitectura. E, de feito, os recoñecementos dos que falamos e tal, pois insistimos a veces, ou decimos a veces, porque é arquitectura.
É dicir, si a definición de arquitectura volvemos ao mesmo, non? Se centra no poder, no que o poder entende que é arquitectura, pois aí non entrarían este tipo de cousas. Nos entendemos que, por suposto, e pois este tipo de cousas penso que o recalcan, que sí, efectivamente. E a xente tiña moitas ganas de falar sobre eso. É outra cousa que... Terapéutico. Sí. Transformou a nosa paisaxe. Absolutamente. Bueno, se vos parece, imos pechando, porque tenemos oportunidade esta tarde para seguir falando e pensando en arquitectura e nas arquitectas e nas transformacións da arquitectura. Entón, nada, que ás 4:30 empezamos de novo, pois ata a tarde entón. Graciñas, grazas a todas.